Imos explorar con aqueles que se esforzaron en percorrer o mar, prestos pra acción sen vacilación a cruzar o Ecuador, demostrando seu valor, cabaleiros do honor, sen retroceder, sen desfalecer. Imos explorar, nin no inferno dun mar de inverno nos poderá parar. Se hai un fin común baixo ceo azul, novo rumbo. Era unha vez os exploradores. Sen pensar xamais fuxir, superando calquera mar. Imos explorar a inquietude, a outra latitude non deixa de empuxar. Sempre o corazón cheo de ilusión cando aumenta o furacán, sortealo con afán. A aventura é un deber e ao final poder os primeiros ser. Imos explorar, imos outra vez, queremos saber o que hai máis alá. Bravo loitador, o explorador, sempre dando un paso máis, sen abandonar xamais, e loitando polos demais. Bruce e as fontes do Nilo. O Cairo, metrópole onde se unían egipcios, gregos, armenios, turcos, xudeus e sirios. Unha cidade próspera pola que pasaban as caravanas que ían a Meca, a Damasco, a Bagdad e, desde logo, as que ían polo Nilo a África Negra. Achéguense, proben. Esta apócema é o remedio para todos os males, un milagre. Tome. Achegadevos e veredes como este nobre señor cura aquí mesmo diante de todos. Fixastesvos, xa non está verde. Que había aquí dentro? O mellor dos dons de Alá, meu amigo. Unha cura milagrosa, petróleo. Señor. O té, señor. Grazas. Señor, Dime. o seu secretario espera no salón. Se é como di o señor Bruce, o lago Tana, descrito polo xesuíta Paez, sería a fonte do Nilo. Ah, hola, James. Un bo paseo. Interesante. Xa encontraches carrexadores para acompañarnos? Sí, uns 20, pero non foi nada doado. En canto oíron falar do noso destino... Busco carrexadores. Sí, todos somos carrexadores. Todos nós somos carrexadores. Eu tamén son carrexador. Sí, iso, onde van? Imos remontar o Nilo ata a Abisinia. Así que fuxiron. As caravanas nunca pasan por Abisinia. É normal que os carrexadores teñan medo. Tanto ten, porque non queremos cobardes na nosa expedición. Pero a min nada me vai impedir chegar ata as fontes do Nilo. Ah, sí. O Nilo. Un gran río cunha grande historia. Aínda que os egipcios venerasen o sol, a quen lle debían a vida era o Nilo. 460 anos antes da nosa era, Heródoto observou que as cheas deixaban limo fértil nas chairas. Exipto é un regalo do Nilo. É máis lonxe, nas fontes. Despois de Asuán, as fervenzas do río impiden a navegación. Máis alá está o descoñecido. En efecto, máis alá da Asuán estaba Nubia. Era o descoñecido, o misterio. Entón, mestre, Bruce descubriu a fonte do Nilo. James Bruce foi un caso.
Era un aristócrata escocés que viaxaba en busca de retos difíciles. Pensaba que as fontes do Nilo estaban en Abisinia, hoxe Etiopía. Mestre, no teu mapa a fonte do Nilo está moito máis ao sur. Sí, hoxe sabemos que hai dúas fontes, pero Bruce non tiña ningún mapa exacto. Foi un home que non dubidou, non tivo medo, e mellor lle había ser, porque tivo que superar moitos obstáculos. Bruce saiu de Exipto cara ao Mar Vermello. Terra livre! A la bici! E así, dilles a todos os homes que non estean traballando que se agochen, que desaparezan. No Mar Vermello hai case máis piratas que peixes, e resérvolles unha sorpresa aos que nos queiran molestar. Por certo, reparte isto entre os homes. Sí. E para ti... isto. Atende, isto é o que imos facer. Se encontramos piratas, o que temos que facer... Ven un momento, James. Déixame mirar a min. Non hai dúbida, son piratas. Deixa que se acheguen. Esa sí que é unha boa presa, son moi poucos. Vai ser doado, rapaces. Preparádevos para a abordaxe. Para preparar o ataque e sorprendelos, quedade detrás da borda ata o último momento. É un truquiño de piratas que sempre sae ben. Moi ben pensado, que inteligente é, xefe. Todos alerta. Preparádevos. Adiante, a abordaxe. Agora, fogo! Veña e así, tócache. Érguete. Oh, pero que faz? Non, non, iso non! Non hai intimidade nin no fondo do mar. Moi ben, rapaces, así se fai. Afundímonos! Socorro! Estamos en Massaua. Temos que ter cuidado, é unha rexión perigosa. A min cesa, cesa. E agora? Dirección suroeste, cara a esas montañas, Droga, pero... droga, bandidos. Outra vez, aí a viaxe levamos. Benvidos a Massaua, nobres viaxeiros. Ofrecémoslle a nosa hospitalidade. Non, grazas, temos presa. Paréceme que non deben rexeitar a nosa hospitalidade. Vai ser mellor cooperar ou disimular. Non me gustan. Ben, en marcha!
Agora díganme, señores, que fan vostedes aquí? Chámome James Bruce e este é o meu secretario particular, Luigi Belugani. Son súbdito británico. Estas son as miñas cartas de presentación. Do rei de Inglaterra, do sultán de Constantinopla, do Cairo e do da Meca. A que veñen aquí? Están moi lonxe da casa. Interésame a xeografía, señor. E no meu país sábese moi pouco do voso. Teño ordes de non deixar pasar a estranxeiros, pero pode ser que o meu rei teña curiosidade por ver europeos. Por casualidade non será médico. Falles falta un no Palacio Real de Gondar. Como ves, amigo, o destino sorrilles aos audaces. Si, son médico e estou disposto a axudarlle ao voso rei. Deséxolles boa viaxe, señores. O meu home de confianza, Tabaru, vai vos acompañar. Non podo máis. Daste conta, Luigi. Estamos contemplando o descoñecido. Hai séculos que estas montañas illan a Visinia. Fálase de misterios, mesmo de sortilexos. De veras, é extraordinario. Despois de 3 semanas de camiño chegaron a Adúa, a primeira cidade da ruta. Sacádenos daqui. Que desgraza. Por favor. Mira. Que vai ser de nós? Sabedes por que os encerramos? É moi sinxelo, así as súas familias teñenlle que pagar ao rei para liberalos. Vaya maneira de facer que paguen os impostos. E á dereita podedes ver os obeliscos de Axum. Que están facendo? Oh, nada, só teñen fame. Pero non pensarán comer esa carne crúa. Parece que sí, Luigi. Grazas. Está moi boa. Ata diría que exquisita. É moi fresca. Queres probar? Parece ser que os abisinios foron os inventores do stick tartar e do carpaccio. ¡Aguta! ¡Suta una la pieza que! Temos que fuxir, son moi perigosos. ¡La ca! ¡Valilamos allá mi ojo! ¡Dite la ca! ¡Aire la tánica! Di que non podemos pasar por aquí, que está prohibido o paso e que nos deixan marchar se lles deixamos as nosas pertenzas como peñor. Non, xa empezo a estar farto. Isto é unha chantaxe. Dilles a eses bandidos do demo que os que marchan son eles, lixeiriños por onde viñeron. E que é este aro? No meu país, os aros póñense nas orellas, non se poñen aquí. Queredes que vos amose a moda europea? Sabía que podía impresionar, pero non tanto. Mirade. Asiña, todos contra as rochas, temos que protexernos. Móvete. Aros no nariz, homes que foxen por mor das moscas, é un país curioso. Gondar. Levamos 95 días andando.
Pero aínda non chegamos á nosa meta. Que non che esqueza que o que me interesa é a fonte do Nilo e seguramente debe estar ali. Agora temos que ir ao palacio para presentarvos. Pero isto é unha aldea, non é a capital. As lentes! As lentes! ¡Volve aquí! O emperador Jaimanut non estaba e vos recibir a raíña nai. É Un palacio magnífico. Achéguense, achéguense. É vostede o médico? Sí, señora, son eu. Hai algún enfermo no palacio? Son Ítege, a raíña nai. O rei está fora. Un mal terrible ameaza aos meus netiños. Síganme. Adiante. Poderá os salvar. É a variona. Luigi, vai polo meu maletín coas medicinas. É que quenten auga. Doutor, fixo vostede un milagre. Enviouno Deus. O meu fillo segue guerreando. O seu visir Rasmichael empúxao constantemente a facelo. Non podería soportar perder estes nenos. Entendo. Sempre máis violencia. Ve esas cintas vermellas das lanzas. Cada unha significa un inimigo morto en combate. É todo pola culpa dese home. Logo o a coñecer. O doutor James Bruce e o seu secretario, o señor Belugani. Témonos que poñer de xeonllos e picarlle o pé ao emperador, é o costume. Diso nada. Serás pillapán. Saúdo vos, grande emperador da Visinia, e ao vosso visir. Veño de moi lonxe para ver o lago Tana. Busco a fonte do Nilo e estou seguro de que se encontra aí. Ninguén pasaría tantos traballos soamente por ver un lago. Ou está tolo ou mente. Seguro que é un espía. Cálmate, Rasmichael. Este home salvou os meus netos. Respondo dos seus actos. Estranxeiros só de los nosos convidados. Esta noite celebraremos a nosa vitoria. Pois, como lle dicía, compraceríame moito poder ir ao lago Tana. Pero é que ali estamos en guerra cos galas. Só os nosos guerreiros poden ir.
Se mo permiten, mañá ao amencer amósolles a que lle chaman ser un guerreiro no meu país. Estades todos convidados ao espectáculo. Señoras e señores, Alteza, Gran Visir, atentos ao que van ver. Que barbaridade. Que barbaridade. Demostraches que és un gran guerreiro. Podes nos acompañar na próxima expedición ao lago Tana. Grazas, señor. Hamzi, pizza. Esta terra é nosa, fora daqui. Eses son os terribles galas. Quen é ese trapalleiro? O ataque! Está tolo. Atacade! Atacadeos! Escoitade, guerreiros valentes. Sodes soldados aguerridos e o mundo coñece as vosas fazañas. Eu tamén vos respeto e desexo o voso ben, pero hai 2 anos que intento chegar ao lago Tana e non vou permitir que mo impidades. Está tolo. Quere ir ao lago. Estou aquí co meu exército para loitar e fálame do lago. Está tolo. Si, xefe, está tolo. É perigoso, xefe. Non falo dun lago calquera, falo do que ten a fonte do Nilo. Loitade dunha vez! Ordénovos que loitedes, veña! Despois de todo, a guerra é unha parvada. É certo, que gañamos con loitar? Podemos fomentar o turismo aproveitando que temos o lago. Fato de vagos inútiles, como podedes ser tan ruíns? Se eles non queren loitar, nós tampouco. Este Bruce é incrible. Dade a volta! Oi, James, espéranos! Por fin. Escoita. Por aí debe estar a caída pola que se baleira o lago. Sí, xa está. Encontreino. A caída de Tisisat, a fonte do Nilo. É normal que estivese contento despois de tanto esforzo. Pero tivo 2 decepcións grandes. Para empezar, ao descender polo río para chegar a Exipto, Bruce decatouse de que outro afluente daba ao Nilo en Jartún. Só descubriu unha das fontes do Nilo, a do Nilo Azul. Houbo que esperar case 100 anos para coñecela do Nilo Branco. E cal foi a segunda decepción, mestre? Que Europa non estaba preparada para a súa historia. Cando volveu a Inglaterra, publicou as súas aventuras. Pero esas historias de emperadores sanguinarios e hipopótamos e de comer carne crúa non lles creu ninguén.
Pero en Francia, un xeneral corso que se dispoñía a invadir Exito prestoulle moita máis atención á información que contiña o libro de Bruce. Isto é moi interesante. No século XIX, unha xeración nova de exploradores máis preparada vai se inspirar en Bruce e empezará a idade de ouro da exploración en África. Barton e Speke chegarán á fonte do Nilo Branco, ao lago Victoria. Un alemán, Barth, aventurarase en Sudán. E virán máis como Livingstone, o grande explorador e misioneiro, pero esa é outra historia, rapaces. Imos explorar, imos outra vez, queremos saber o que hai máis alá. Bravo loitador, o explorador, sempre dando un paso máis, sen abandonar xamais, e loitando polo